tan tristemente habitual do Mataleón. E agora están vendo en directo pois un bloque, un inmoble en Ourense, un bloque de vivendas que ardía a madrugada do venres ao sábado. Diego, diceu antes que detrás destas tragedias que ás veces, bueno, pois contamos simplemente o titular e logo esquecemos, pois quedan persoas, veciños como os que te acompañan, que creo que literalmente non puideron acceder aínda ás que eran as súas vivendas, que quedaron sen nada, non, Diego? Efectivamente, Rocío, o inmoble afectado por este lume é este que estades a ver en imaxe, o número 72 desta Avenida de Santiago de Ourense. Estamos con varios veciños do edificio, como é o caso de Patricia. Que tal? Moi bons días. Hola, buenos días. Patricia, o primeiro de todo, que tal estás ti e como son os primeiros días despois dunha traxedia deste estilo? Creo que, bueno, tanto mi familia como yo estamos en proceso de asimilación. Aún creo que no lo tenemos bien asentado, pero como estamos con familia y, bueno, lo vamos llevando. É curioso porque se vemos as imaxes do edificio desta fachada non dá impresión de que o incendio fora para tanto, pero claro, entendo que a situación dentro será completamente distinta, non? Sí, por fuera, hombre, nos dijeron que como era de piedra, que bueno, que aguantaba, pero donde más afectó el fuego fue a la parte de atrás, pero por dentro ya también lo que es los suelos eran madera, entonces que eso que ayudó a que bueno, que fuera tan rápido. Por dentro está, bueno, hay unos pisos que están mejor que otros, pero bueno, ninguno de nosotros podemos volver. Neste sentido, ti vives no segundo andar, que foi un dos que quedou máis afectados, non? Sí, porque de hecho de nuestro lado, del lado derecho, fue donde más hubo, dijeron que había más el foco por el patio de luces, que hizo efecto chimenea, y entonces claro, afectó que el tercero cayó encima de unas habitaciones mías y yo con lo consiguiente caí en el primero, las habitaciones de los niños, y fui la única que no pude entrar ayer a mirar si podía coger algo. De feito, o que comentabas xusto agora, houve veciños que xa poideron acceder ao interior a intentar recuperar pois algo do que deixou este incendio, pero non foi o voso caso, non? A mí me trajeron lo que pudieron, que fue una cajita de un mueble con unas llaves de unos coches y bueno, una urna con mi perrita, y fue lo que me pudieron dar por ahora. Es lo que tengo de mi casa. Moitísimas grazas, Patricia, por falar con nós. Estamos tamén con Iván, que é veciño do primeiro andar, non? Sí, correcto. No voso caso, a situación pois foi algo mellor, porque foi un dos andares, dos pisos menos afectados polo lume, non? Sí, correcto. No noso foi afectado principalmente por agua, que estuveron 12 horas os bomberos aí botando agua. Puidemos entrar onte, rescatar parte da roupa, algúns obxectos persoais, algunha documentación, pouco máis. Agora agardando a ver se podemos volver a entrar nun futuro para coller máis cousas. Non sei se o interior da vosa vivenda está moi afectada, porque se únicamente foi a auga, non foron as lapas, non foi o lume, de que xeito afectou a auga ao interior do piso? A ver, está todo completamente encharcado, todo que é o chan, todo mollado. O tellado, o falso techo en algunha zona está máis afectado que noutra, desprendeuse pintura. Basicamente eso, claro, todo agua. A ver que non se siga desprendendo ahora co tempo, que a humedad, que faga daño na escayola, pero eso. Non sei se os veciños tendes, xa a estas alturas isto foi na madrugada do venres para o sábado, non? Algúnha idea de que puido orixinar o lume? No, nada, non sabemos, solo sabemos que empezou arriba, nada máis, nin como, nin exactamente a que hora, porque cando saímos a 5 da mañá estaba bastante xa avanzado, estaban o que as escaleras todas cheias de fume, estaba bastante intenso. En este sentido, unha sorte tamén valorar que únicamente dentro do moi negativo, non, houbera danos materiais e non persoais, claro. Sí, é unha sorte que enterámonos todos dentro do que cabe bastante rápido e puidemos evacuar o edificio. Eso que dices, non hai que lamentar daños personais, que iso ao final é o importante. Non sei exactamente en que situación estades os veciños, onde vos estades quedando nestes primeiros días despois de, mentres non podedes acceder á vosa vivenda, que alternativas pode haber? Pois nós, por exemplo, de primeiro estamos ca familia, que temos familiares aquí cerca, acolléronnos obviamente, pero en cambio hai outra xente que creo que está hospedándose en hotéis por aquí por a zona,
porque nós, por exemplo, por parte de nadie recibimos ningunha chamada, nin nada. Estivemos ahora aí en servicios sociais, ni siquiera tiñan nosos datos, información de que estábamos aquí, non había nada. Pois moitísimas grazas, Iván, por falar con nós, tamén con Patricia, compañeiros. Esta é un pouco a situación xa uns días despois do que pasou. Comentar tamén que intentamos falar con máis veciños, pero segundo nos dixeron non tiñan o ánimo suficiente como para atendernos. Pois non me extraña, moito ánimo a todos eses veciños. Que interesante o relato que estaba facendo aí Iván, porque Bernardo, no seu caso, saber que facer, saber como actuar ante unha evacuación, salvoulles a vida. Por iso non está de máis, Bernardo, que recordemos cal é o protocolo en caso dun incendio como ese que sucedeu en Ourense. Pois sí, primeiro de todo, mantela a calma, Rocío. Se o lume é pequeno e temos os medios axeitados, como por exemplo un extintor, tentaremos apagalo evitando sempre riscos. Por exemplo, se é nunha tixola, apagaremos a campa extractora e para sufocar o lume utilizaremos a tapa, de acordo? Nunca auga. Se a cousa é máis seria, cortamos a corrente eléctrica e pechamos a chave de paso do gas. Chamamos o 112 para solicitar axuda e para que nos guíen e estean o tanto canto antes do que nos está a acontecer na casa. Reunimos os ocupantes que estean na casa, antes de sair, se é posible, pechamos portas e ventás das estancias para evitar que se estenda, é dicir, cortarlle así a entrada do oxíxeno para reducir a intensidade das lapas e sairemos canto antes avisando os veciños, se podemos e se é necesario. Se cando tentamos sair vemos que hai fume nas escaleiras do bloque de vivendas, o máis seguro é quedar dentro do piso, na habitación máis afastada do lume e colocando panos húmidos nas rañuras das portas. Empregaremos sempre as escaleiras, en vez dos ascensores, que poden quedar parados por avaría e quedarnos pechados dentro deles. Se hai fume, respiraremos, atención, a través dun pano húmido colocado en boca e nariz e desprazámonos agochados, pegados á parede ou gabeando polo chan, sempre coa máxima precaución. Se nos dá para acordarnos, iso sí, resulta útil tamén coller as chaves e deixalas por fora, na porta ou darllas os efectivos de emerxencias cando saiamos á rúa. Facilitaremos así o acceso e o traballo dos profesionais. Pois, sen dúbida, Héctor, seguro que te tocou algunha intervención deste tipo. Que importante, non, a manter a sangue fría como fixo Iván aí, Sí, lembro precisamente un incendio aquí en Santiago no que tivemos que ir co 061, estaban ali os bombeiros tamén sofocando o incendio e pouco a pouco iban sacando as persoas que estaban no interior, non? E nos atendíamos pois xa dende o portal as persoas que estaban con esa intoxicación por fume, porque é o que decimos, hai que saber como actuar e evitar, nese caso, nese incendio en Santiago, si que unha persoa quedou atrapada no medio das escaleiras porque tentou baixar e o fume ao final fixo que perder a conciencia, non? Afortunadamente recuperouse, pero claro, sí que porque é que nese momento de medo igual o que claro. é precisamente facer o contrario do que hai que facer, que é fuxir pola escaleira, non? Non quedarte aí... Eu estábamos vendo agora a Diego, que Diego dicía, parece mentira que neste edificio que vostedes ven coa fachada, e eu estaba recordando, non sei se vos recordades tamén, fai máis ou menos un ano en Vigo un incendio no que unha nai e os seus 3 fillos morreron, tamén nun bloque de edificios moi parecido a este, que a min estábamos recordando. E eu recordo chegar ao incendio e dicir, é imposible que aquí morreran 4 persoas, e por fora prácticamente parecía que non sucedera nada, pero toda a pesadilla, todo o terror que pasaran os veciños estaba por dentro nesa escaleira pola que todos trataron de sair, uns ademais ao final fuxiron cara arriba, outros intentaron fuxir cara abaixo e aquelo foi unha auténtica ratoneira. Entón, que é importante ter presentes esas medidas de seguridade e de autocuidado porque poden ser a diferencia entre perder a vida ou salvala. Sen dúbida. Sí, e que as emocións aquí xogan un papel fundamental, non? Que pasa nestes momentos que a parte da lóxica se bloquea totalmente pola resposta emocional, non, do noso sistema. Entón, claro, facemos cousas que non son as que deberíamos. Claro, non? por eso é importante, non? Elevamos todo o programa insistindo, non? Ás veces, pois, ter información, antes o mencionábamos co tema do xabaril, como actuar, ou, por exemplo, no caso dun incendio, ou do que llos imos a falar agora, pois pode salvarnos a vida.